Premios Merina Sarmiento 2025. Un exemplo máis de puro caciquismo. Na proposta inicial do Goberno, en setembro, estes premios precisaban dun consenso de 2/3 no pleno municipal, buscando o apoio de todas as corporacións para a designación das candidatas para honrar a nosa vila. Mais o Goberno local, unha vez máis, cambiou as regras do xogo. A súa medida, coma sempre. E agora, quen credes que pode designar a estas persoas candidatas? Pois unha comisión técnica formada por 3 persoas e adiviñade quen forma parte. O cuñado da alcaldesa, Juan Carlos Ojea. Si, sei o que estabas pensando. Outra vez. Este é o modo superandi, colocar os teus familiares, os teus colegas en postos onde te interesa, donde supostamente deberían ser imparciais. Sucede con 2 espacios, cos contratos menores, cos recortes antidemocráticos, co posto a dedo deste mesmo cuñado. E a cidadanía, que opción lle queda? Pois se queren presentar algunha proposta deben reunir 2.300 sinaturas en 5 días. Si, 5 días. Mais ou menos o 12% da población adulta de Ponteareas. En 5 días. Xa non son só estes premios, é unha barreira deliberada. Evítase todo tipo de participación. Non queremos que nos molesten. Por iso, dende aquí, dende PEC, reclamamos que a xente de Ponteareas merece moito máis. Transparencia e participación.